Imos coa información deportiva. O Noia sumou a súa segunda vitoria seguida logo de impoñese por 0-2 a Arosa. O Boiro inaugurou o seu casilleiro tras empatarse en goles no seu duelo ante o Alondras. A terceira federación sumou unha nova xornada na que tanto o Noia como o Boiro foron quen de puntuar. Desde terceiro partido da Liga, o Noia visitou o sempre temido campo do Arosa, de onde os brancos volveron cun triunfo de mérito que os coloca sétimos. Mentre es que o Boiro xogou unha casa ante o Alondras, rival co que non pasou do empate a ceros. O conxunto de por Iván Carril visitou un dos campos máis emblemáticos da terceira federación, a Lomba, e alisumou o seu segundo triunfo consecutivo logo de firmar un partido serio, no que dende o comezo se vía que ia dar guerra aos darosa. Os brancos saltaron o verde coas ideas claras e no minuto 6 deron o primeiro golpe co tanto de Marcos Piñeiro a pase de Iker Lozada. O Arosa collegou o mando do xogo, pero non chegou a crear perigo para o Noia, polo que se alcanzou o descanso co 0-1. Presión alta dos noieses tras o paso dos bestiarios para buscar a sentencia, en que os locais rozaron en parte nun córner. A resposta dos noieses non se fixo agardar, e no 53 Tobías Reclusa puxo o 0-2 ao aproveitar unha gran asistencia de Piñeiro. O Noia poido ampliar a súa renda, pero finalmente o choque rematou co 0-2 no electrónico e cos noieses no sétimo lugar. Esta xornada, o Boiro estreou o seu casilleiro ao empatar no seu duelo coa Londras, polo que a primeira vitoria dos boirenses na categoría terá que esperar. O conxunto estrado por Cardeñosa saltou con ímpeto a céspede de Barraña, en da que a proposta dos cangueses complicou a saída de balón local. Os boirenses crearon ocasións dende atrás, pero o gol non chegaba a materializarse. Antes do descanso, houbo un intercambio de ocasións, pero o marcador non se moveu do 0-0. O encontro continuou e os visitantes saíron a polo choque, pero foi o boiro o que rozou o gol cun remate de nieto que se marchou un por moi pouco. Os locais intentaron o dende o balón parado sen éxito, pero a pique se estivo de levarse a vitoria o Londras no engadido. O final non houve goles en Barraña e o Boiro sumou o seu primeiro punto na terceira federación.